Jordi Uriach, que tal? Boas tardes. Que tal, Óscar? Moi boas tardes, que tal? Bueno, falábamos antes a micrófono pechado, prácticamente o Portazgo ten asegurada a súa permanencia o ano que ven na segunda autonómica, pero aínda haberá que loitar un pouquiño máis. Así es, Óscar. Onte dimos un paso importante, non definitivo, pero bueno, quedámonos co partido a partido e os 3 puntos de onte entre un rival moi difícil e que está pelexando polo ascenso. Está claro, o partido de onte complicadísimo, como nos comentas, contra un equipo que loita por subir de categoría, o Dorneda. 2-3 foi o marcador final, imagino que a victoria foi moi traballada. Sí, victoria moi traballada, moi sufrida, afrontábamos con moitas baixas importantes, aparte no centro da defensa, pero Portazgo ahora mesmo está nun estado importante de ledicia, acumulamos pois coa victoria de onte 4 xornadas seguidas gañando, e bueno, tivemos a fe que teníamos que ter hasta o final, tivemos esos 2 goles no desconto, ese último gol de Ender, que é un neno de 15 anos do cadete e que fixo o gol da victoria no minuto 99. Bueno, está claro que esta recta final da Liga está a ser clave para o conxunto cullardense que, como ti nos comentas, está sumando victorias consecutivas que lle permiten polo menos estar aí agora mesmo en mellor situación que, por exemplo, fai escasamente un mes. Sí, obviamente cada semana estamos un poquito mellor, e bueno, temos esa racha que decíamos antes de 4 xornadas seguidas gañando, ante rivais directos, ante rivais da parte alta como é Olímpico, como Dorneda onte, e que nos fan todavía ter moitas posibilidades para cadar a salvación, pero, como ti dicías ao principio, pois temos que esperar e temos que seguir facendo puntos. É unha mágoa que teñamos que esperar, pero tamén é unha boa noticia que estemos moi vivos. Bueno, o que era fundamental, penso, era adiantar a clasificación ao Curtis para evitar, en caso de que haxa varios arrastres, pois que o Portazgo se vexa involucrado. Sí, é importante, era un dos obxectivos que nos habíamos marcado a corto plazo nas últimas xornadas, que era poder nalgún momento pois avanzar ou adiantar, neste caso ao Curtis. Dimos un paso moi importante en Curtis, gañando un 2 en campo deles fai 2 xornadas, e onte pois tanto o noso resultado como o resultado deles ante os suevos, ese empate que tiveron, pois nos beneficiou e de momento pois estamos 2 puntiños por encima deles. Claro, agora que hai que manter esa diferencia, sobre todo non perdela, mirar prácticamente xa de reollo a ver como se comportan os rivais, por exemplo, o Curtis, que terá o seguinte compromiso complicado contra o Almeiras, que ten que gañar para manterse aí arriba en postos de ascenso directo, e o Portazgo, polo menos en teoría, un partido asequible contra Órdenes B. Sí, bueno, xa sabes como somos os entrenadores, a xente que estamos dentro do fútbol, que diremos que é un partido non trampa, porque temos toda a necesidade do mundo de gañar a Órdenes, pero bueno, sí que entendo, por lo que coñezo os nosos xogadores, que non van ter ningún tipo de relaxación, porque a día de hoxe tiveron unha actitude increíble e cada partido o demostran, por lo tanto non pensemos en que sea un trámite fácil, senón pois unha ilusión poder gañar a Órdenes, que hubiésemos firmado estar na situación todos fai unhas semanas, uns meses. Claro, o ideal imagino que sería así que sumar os 3 puntos en xogo ante Órdenes B, xa matemáticamente descendido, e non ter que jugársela toda, non? No derradeiro partido, que ademais era un derbi contra precisamente outro equipo do Concello que tamén loita pola permanencia, o Burgo. Sí, por suposto, o Gallá que nos pudiésemos gañar este fin de semana, e o Almeiras prácticamente gañando o Curtis, pois firmase o seu ascenso a primeira regional e non ter que esperar, digamos, a esa última xornada, que sería pues, dramático, ¿no? En esa última xornada ante o Burgo, además outro equipo do Concello. Claro, porque o perigo agora mesmo está en que xa sabemos que descenden Órdenes e Sporting Ciudad, pero claro, o de sempre, non? En estas épocas, en estas datas de ano, poden chegar arrastres de categorías superiores. En principio podría ser uno, pero me comentabas antes que podrían ser ata 2. Sí, nos contamos con 4 descensos, serían dous descensos por descenso directo, que son os que marca a categoría, e agora mismo con
os equipos que están na primeira regional nos descenso directo arrastrarían a 2 equipos a este grupo. Por lo tanto, estábamos contando con 4 descensos. É certo o que te comentaba antes tamén, que poderíase limpar algún descenso con un ascenso ou 2 ascensos ou 3 de equipos da mesma categoría que xogarán a promoción, pero claro, xa entraríamos en moitas cabras e en moitas calculadoras. Claro, sería esperar que hace una carambola que beneficie, esperemos que así sea tanto a Portazgo como en este caso ao Sportingburgo. Exacto. O galla que nos pudésemos salvar os dous neste caso, porque al final somos equipos do Concello e que obviamente temos moi boa relación. Bueno, pues de momento as cousas parece que marchan por boca miña. Esperemos que nestas 2 xornadas que restan todo siga igual e que sobre todo pues podamos disfrutar e sobre todo celebrar que os nosos se quedan en esta mesma división. Jordi, como sempre, moitísimas gracias por atendernos. Óscar, grazas a vos. Un saúdo.